boa tarde, moitas grazas pola vosa presenza. Hoxe en Cartabón presentando Vesta o seu sangue de Ema Pedreira, o premio Xerais deste ano. Estamos contentos de poder presentar este libro aquí, un libro como este, que é un libro central no noso catálogo, o premio Xerais, e moi especialmente un premio como este, o de Ema Pedreira. Moitas grazas a Cartabón por acollernos unha vez máis, a nosa casa, a noso fogar dos libros, e moitas grazas a Marga Romero, que hoxe nos acompaña, a Emma e a min aquí en Cartabón. Eu creo que Ema Pedreira é unha autora xa ben coñecida, probablemente máis coñecida como poeta que como narradora. Ten unha longuísima traxectoria como poeta detrás de sí, unha longuísima traxectoria, ademais refrendada por moitísimos premios, e mesmo algúns premios que gañou en varias ocasións, como o Xoán Carballeira, por exemplo, non? O Fiz Vergara, pero realmente toda a súa traxectoria está literaria, está respaldada por tantos premios que mesmo impresiona, non? Como narradora, tampouco é unha autora que comece agora, ten tamén unha traxectoria detrás de sí. Publicou diversos libros, como Bestiario de Silencios, como As Cinzas Adentras, Corazón de Máis Tripas, que foi premio Narrativas Quentes, ou Bibliópatas e Fobólogos, que ademais foi un libro que foi premio da crítica, non? No ano 2017. Para chegar a este Besta do seu sangue, que foi premio Xerais pasado ano xa, e do que estamos ben orgullosos. Este libro, que está publicado na colección narrativa, como todos os premios Xerais, mostranos unha foto de Paula Gómez del Valle, que é unha foto que, ademais de reflectir moi ben o espírito do libro, é dunha persoa que foi membro do xurado, e ademais de ser membro do xurado, esta persoa fixo o book trailer co que demos a coñecer o libro no seu momento na festa dos Xerais, non? Por eso é unha foto moi especial, non? E estou seguro que é unha foto que Emma aprecia especialmente, non? Bueno, como sabedes, Vesta do seu sangue aborda o mito de Manuel Blanco Romasanta, asesino / asesina múltiple, un individuo con algún tipo de psicopatía que foi calificado no seu momento como licantropía, e coñecido como sacauntos, non? Un individuo / individuo que se movía pola xeografía de Allariz, de Xaves, de Esgos, pola Serra de San Mamede tamén, non? E que nos redescubre Emma a través dunha revisión de xénero, presentándonos un personaxe que en realidade é un personaxe intersexual, non? Moito máis que transexual, non? Manuel Blanco Romasanta foi un personaxe que Emma abordou desde a propia deconstrución do mito e do que nos coñecíamos do personaxe a partir da documentación, pero tamén a partir da ficción, a partir da creación literaria, que en definitiva é o que é unha novela, para construir desde a visión de xénero unha nova aportación ao personaxe, non? Se recrea esa vida de Romasanta, pasando todo o seu periplo vital, desde a infancia, esa infancia que ás veces nos parece cativadora, porque xa neses primeiros momentos está nela o conflicto identitario, a adolescencia, ese momento terrible, a idade adulta do personaxe, vai percorrendo toda a identidade sexual do personaxe, pero tamén todas as súas crises internas, os seus problemas éticos, o seu desarraigo, non? E faino desde a emoción, non? Desde unha emoción profunda, porque é un libro que xoga coas emocións, porque en realidad está conducindo por eses carreiros que nos levan o máis íntimo da persoa, non? Eses lugares profundos que temos dentro e os que é moi difícil chegar se non é a través de nos mesmos ou da creación literaria, non? Polo tanto,
esa é unha das pescudas máis acertadas e máis brutais que Emma realiza neste libro, non? A parte da propia revisión do mito desde a perspectiva feminista, non? A licantropía está históricamente ligada aos homes, non? Os lobisomes sempre aparecen como homes, aínda que hai algúns casos que non. Está ligado, por tanto, á masculinidade, e este libro pues, o que fai é darlle a volta a perspectiva, non? A nosa visión máis tradicional e, sin dúbida, patriarcal, non? No libro aparece de forma permanente ou de forma casi permanente esa contradición entre o ser humano e a besta, non? E aquí estamos cerca da licantropía, non? Entre o pensamento racional, entre o pensamento analítico e o instinto animal, non? Que tamén está aí no personaxe, non? Que leva dentro e que probablemente está ligado aos momentos máis duros da novela, non? Pero momentos que foron abordados con moitísima elegancia, sempre fuxindo de calquera tipo de morbosidade, non? Con moita elegancia a hora de tratalo, non? É un libro moi transgresor, é un libro fragmentario, escrito a base de textos moi curtiños que nos van compoñendo a historia, é dicir, todos estes textos van tecendo unha historia a que accedemos, e un collage que compón ou recompón parte da nosa mitoloxía recente tamén, evidentemente, recompón o personaxe e o reconstrúe a través da súa propia visión, non? E está escrito nun estilo moi nítido, nun estilo que creo que nos remite moito non só aos libros anteriores, pero eu creo que sobre de narrativa de Emma, sino tamén, eu creo que sobre todo a súa poesía, non? A esa forma tan esencial da palabra, ese tratamento tan esencial da palabra que Emma realiza en todos os seus libros de poemas, non? As palabras están sempre medidas e contidas, non? E iso é algo que caracteriza Besta do seu sangue, pero tamén caracteriza en realidad toda a obra de Emma, non? E esta é moi especialmente unha novela de silencios e unha novela de brancos, non? E curiosamente os silencios son significativos e ademais son significativos no sentido máis etimolóxico da palabra, é dicir, que os silencios teñen significado, non? A propia portada nos remite probablemente a eses brancos, non? É unha novela escrita con moitísima brillantez, é unha novela ademais escrita con moitísima sensibilidade, que é algo que caracteriza tamén este libro, e algo moi importante para que alguén sexa capaz de abordar a figura de alguén como Roma Santa do xeito en que o fixo Emma, e que non renuncia en ningún momento a linguaxe poética, a esa pulsión a que Emma nos ten afeitos en todos os seus libros. E probablemente gracias a eso é capaz de construir unha atmósfera que caracteriza todo o libro, non? Que é unha atmósfera de desacougo, unha atmósfera de angustia, unha atmósfera que está tamén cercana á crueza, pero que nos fascina, non? Que nos atrae como lectores e lectoras, non? E acaba por meternos con moita máis eficacia dentro da historia, non? Pero métenos dentro da historia a través tamén dos diversos registros que caracterizan o libro, porque no libro hai registros cultos, hai registros coloquiais, hai registros documentais, porque esa é unha das características da novela, está escrita a través de múltiples voces, non? É unha novela nese sentido polifónica, e esta polifonía tamén lle permite a Emma o distanciamento, é dicir, non asumir a perspectiva do personaxe, non asumir a responsabilidade do comportamento do personaxe e manterse a unha certa distancia do que está narrando, porque en realidade imos accedendo a toda a historia a través das perspectivas tan diferentes que nos van aportando todas esas voces que construen a historia. E non quero estenderme máis, doulle paso a Marga, dicindo que realmente é un gran premio, é unha excelente novela, sen dúbida, unha novela innovadora e, sobre todo, unha novela para perdurar, porque hai novelas que perduran e hai outras que non, e hai novelas que cumpren no seu momento un papel e pode ser un papel importante, pero co tempo nos esquecemos delas. Esta é unha novela que, sin dúbida ninguna, perdurará no tempo. Hey.
Pois moitísimas gracias a Cartabón por acollernos aquí neste lugar, a Xerais por publicar este libro, por eses premios que nos sorprenden, e este sorprende moito, e a Emma por ter escrito esta historia, porque realmente sí é certo que é unha novela que engancha, que se lee moi ben, que dá gusto ler, e unha novela aparentemente breve, porque sí, porque ten, pues, non sei, pues, cento e poucas páxinas, non? Pero realmente unha novela na que non sobra absolutamente nada. Entón, agradecese, bueno, porque sería imposible poder escribir isto con máis páxinas, que sobraría. O sea, que está xusto, é xusta, non? No, e veredes, iredelo comprobando cando leades, non? A min gustoume moito esta novela por moitas cousas, non? Unha delas, a primeira, que supoño que será tamén unha atracción que tivo Emma, é a propia personaxe da que se fala. É realmente unha personaxe moi atractiva, que chama moita atención e que gusta revisar, porque evidentemente gusta revisar todo aquilo que nos contaron ou todo aquilo que de alguna maneira nos chegou, non? Entón, así, só brevemente, porque o que quedamos é que íamos facer como unha especie de diálogo, e o que quería decir é un pouco que había antes de Vesta do seu sangue e que o que hai agora e que novas portas se poden abrir, non? Entón, claro, pois antes de Roma Santa, o que sabíamos era, eu como lectora, non? Como lectora, falo como lectora, o primeiro que lín así é o relatiño este de Vicente Risco, O Lobo da Xente, que me chama moito a atención e sempre me gusta tratar ese texto no instituto, eu dou clase cos meus alumnos e coas miñas alumnas, porque hai un momento que esta muller que se convierte, que é unha loba, ¿no? E que se convierte en loba por unha maldición, todo o mundo esquece realmente por que a súa nai a maldí. E é unha cousa que chama moita atención, porque claro, a súa nai a maldí porque o seu padrastro intentou violala, ¿no? Entón iso desaparece totalmente da historia, e o importante na historia é que unha muller que se vai a convertir en loba e que hai un home que consigue coller a súa pele que é mala, ¿no? E por eso remata, pero nunca ninguén se fixa neste outro punto, porque non era importante, non era relevante. Para min é o máis relevante, non? Como iso. E creo que, e entón estaba aí este relato, estaba aí o discurso de Vicente Risco, estaban aí dúas películas, unha que me gustou muitísimo, a protagonizada por López Vázquez, non recordo quen o director, era O Inverno do Lobo, non? O Bosco do Lobo. E a última, que a mí non me gustou nada, que a de Roma Santa, porque converten a Roma Santa realmente, é que Roma Santa é un Don Juan, o sea, ese personaxe está tratado con uns tintes de Don Juanismo que se afasta muitísimo do que é a realidade, pero claro, interesaba para vender e para un tipo de público, para un determinado discurso que non importa, que importe a estética do filme, porque sí, hai un, bueno, vede a película e se vos dará desconta, non? Hai sobre todo vestuario impresionante, e creo que non habería nada así na época, vamos. E despois, claro, o propio libro de Alfredo Conde, ¿no? Que tamén é un libro que para min se afasta moito e a min realmente, pues, como lectora, non me interesa moito. Non me interesa porque non me... Casi me quedaba con ese primeiro conto de elaborado por Vicente Risco partindo da tradición oral, ¿no? De ese etnógrafo, pues, que elabora ese relato, ¿no? Entón, había isto e despois había... Claro, é que había personaxes da literatura universal que nos poden recordar a Roma Santa, porque claro, realmente, pois, despois de lermos este libro, claro, pois aparece o primeiro asesino en serie galego, tal. Entón, claro, evidentemente nos ven, que tamén se viu a ti nalgúnha entrevista, Jack o Destripador. Claro, a min viñame Jack o Destripador, viñame un poema magnífico escrito por María Xosé Quizán sobre a princesa húngara esta que matou a máis de 600 mulleres, para, ou seja, a morte como obter algo a cambio, como era no caso sangue, para beleza, para eternidade, non? Moitos motivos de por que se mata, ou... E claro, pois estaba o caso dos Acauntos, que o libro este de Patrick Süskind, o libro este alemán do perfume, ¿no? Que realmente aí temos un Acauntos, ese sí é un Acauntos, ¿no? E non había, estaba estéticamente, temas moi elaborados para os personaxes relacionados coa morte que herdamos da literatura universal, como pode ser Drácula, ¿no? Incluso esa posa tamén no filme de Coppola, tan bonito, que a min hai momentos
no libro que me recordan este filme, é curioso, non? Claro, cando lemos un libro, non? En este caso, a novela de Emma, a min pásame moito, gustame moito ler sempre co que xa temos lido, non? Entón, evocamos outras lecturas, iso é unha sorte. Non é que a escritora teña iso na súa cabeza, pero nós como lectoras tamén nos montamos, o sea, creamos a nosa propia novela e facemos as nosas lecturas. E entón, aí, pois acuden ás veces imaxes de outras lecturas. A min acudíame o Drácula de Coppola, sobre todo nun momento no xardín, cando se convirte así, bueno, ben. E, bueno, e xa digo... moitísimas cousas, pero realmente pois Rama Santa era pois un home que se convertía en lobo e que mataba, non? E que se mataba según unha lenda, pois porque eran ou sete irmáns ou sete mulleres e o séptimo pois digamos, pola tradición tocaba, eso xa sabedes, non? Supoño que para evitar pois había que tiña que ser apadriñado polo primeiro irmán, non? Ou polas maldicións, non? Entón claro, de repente empezas a ver o de Emma. Entón, claro, descubres, claro, outra cousa. Aquí hai outra historia. Aquí hai outra historia, ademais, unha historia realmente abraiante e moi ben contada. Hai outra historia. Hai outra historia e ela chegou a ela por outros camiños que non vou dicir, que vou preguntar a ela. Por que Roma Santa? A ver, por que chegaches a... Bueno, boa noite a todas e a todos. Eu cheguei a Roma Santa e ten moita importancia, como dicía antes Fran Alonso, esta portada. Foi nunha viaxe hai 20 anos ou máis que eu cheguei a Ribeira Sacra e atopei esta baixada ou esta subida a San Pedro de Rochas, a Esgos. E no cemiterio desa igrexa tan, tan particular, con ese campanario na arquivolta e con eses foxos na pedra, pois no pequeno cemiterio había unha placa, non sei se segue, porque está a cousa das placas, que falaba de que ali había corpos ou restos do que fora o sacauntos. Como se honrasen ao asasino e non as vítimas, non? Eu non sabía nada ata ese momento de quen era o sacauntos, de quen era Roma Santa, nin nada, e a baixada a cidade de Ourense, como me fixo foi empezar a preguntar, buscar librarías, buscar bibliografía, o que atopei foi o libro de Alfredo Conde. Marchei con el para casa e tamén andei pola zona de Allariz. Deuseme por ir ao cemiterio de Allariz e ali preguntar e unha señora deixome na niña nos osos non remexas. Remexe nos papéis e remexe nas pedras, pero nos osos non. Entón, vin que non había predisposición a falar. E entón quedou ese xerme, ese bosque mesto que agora é portada do libro, quedou esa pechazón a falar, quedou toda incógnita e eu empecé a buscar. Despois de moito tempo, desas películas que ti dís, desas versións que non falan directamente de Roma Santa, senón de algo parecido a Roma Santa, no? O Bosque de Alcines, por exemplo, que non di Manuel Blanco Roma Santa, fala de Benito Freire, creo que. Moito, moito cuarto milenio tamén. Sí. Hai moita, sí, moita sí. Para... Fernalia, alrededor de Roma Santa, música, romances para ser cantados polos cegos, por exemplo, e xuntando un poquinho todo chego a antropoloxía e chego a Mariño Ferro, non? Chego a un libro que curiosamente se chama Manuel La Blanco Roma Santa, e ese a min desmontame toda a teoría e dame por empezar a ler e atopo que Manuel pois tiña moita historia atrás para contar. Seguramente unha das primeiras cousas foi, pero como non contaron isto antes? Pero como Alfredo Conde non se fixo nisto? Pero como non se sabía nada, porque eso realmente é o que nos pasa cando lemos pois os artigos de ciencia que tamén están moi ben, porque trata iso, ou a Mariño Ferro, e claro, realmente é que chama atención porque é unha descuberta que vai cambiar toda a novela, claro. Entón, desde esta nova perspectiva de descubrir que aí hai
unha persoa que nace muller, non? Uh-huh. E de como foi toda a elaboración da busca da documentación, todo ese tema, porque iso tamén é moi notas, é moito. Eu fixenlle caso á señora do cemiterio, non remixín. Pero houve xente que sí que andou remixendo. Eu teño que darlle moitísimas as grazas a Mariño Ferro e aos irmáns Castro Vicente, que son os grandes pescudadores, non, de toda a documentación e de toda a bibliografía que hai sobre Manuela Blanco Roma Santa. Tamén atopar a causa penal de Manuel Rúa Figueroa, que foi a persoa que recolleu todas as testemunhas que suxeitaron a causa de unificamento, sí, sí, contra Roma Santa, pois foi algo que me serviu para fornecer a historia, non? De moitas historias. Entón, a documentación estaba aí, non facía falta facer traballo de zapa, porque realmente había moito, que pasa que non había interese de mirar en feminino a Manuel. O sea, hai un documento que se publica nun editorial a través de Mariño Ferro, e que escanea e que publicita e que explicita ese Manuela, filla de María de Miguel, e que di que muller, e desde o ano 2009 pois non se fixo moito sobre eso. Entón estaba aí a dispor, de feito agora sí que se están facendo cousas. Sí, agora estás facendo cousas. Nesta descuberta, e a min chamou moito a atención, e ten moito que ver coa foto, si se ve, é a paisaxe, porque tamén hai como, ao mesmo tempo, casi como nos descubres todo, nos descubres a personaxe, a xente que vive todo o ambiente, e esa paisaxe é moi ben descrita, e realmente parece que se toca a terra, non? E hai, dá impresión de moita lama azada, eso vese aquí, está moi ben descrito. E O que se ve é pois todo isto que vai ter un pouco que ver co título, non? Non se preguntaron nunca por que ese título, entón por que ese título. A ver, besta... Digo, non lle preguntaron nunca, no, porque non o vin nas entrevistas que lle fixeron. Bueno, Marga e eu estivemos falando estes días sobre cousas que podíamos falar, claro, e non falar. Pouco... Para, hombre, non sobrencear, non? Sobre... E para non repetir un pouco o mesmo, porque senón... xa podedes buscar aí, entón. Pois eso, o título. Sí, pero ata agora non ninguén pregunto polo título. Vesta o seu sangue, enténdese que se é un lobisome, pois o sangue é o seu alimento, parte do seu alimento coa carne. Pero ese é unha muller? Se naceu como muller e non se desenvolveu como unha muller, sino como un home, que é o que fallou aí? Fallou o sangue, o ese sangue menstrual que quedou aí sen fluir, que quedou atrapado de alguna maneira, e que algo do que tira os ciclos lunares, os ciclos hormonais, e que se podería confundir mesmo coa licantropía, non? A licantropía é un estado mitolóxicamente derivado dos estados da lúa, que fai mutar unha persoa dun temperamento humano a un temperamento animal. Por que non entender eses cambios hormonais, eses cambios lunares, pois eso, dunha persoa que é feminina, que ten uns rasgos femininos, un compañete femenino, e que se converte nunha loba. Entón, facer esa mestura, propoñer esa idea, pois era tratar ese sangue como algo bestial, como algo radical, como algo raíz, non? Efecto quedou aí, non? Uh-huh. Bueno, creo que é unha das cousas máis logradas do libro, xa de paso xa aproveito, porque está moi ben e vese e enténdese así perfectamente, non? Sobre todo cando é nena, non? Porque claro, de repente como se si Roma Santa pois fose unha Manuela, non? Que de repente pasa a ser Manuel porque lle sae a barba, ¿no? Sí. Parece, sabes? Entón, claro, falta esa ausencia, ¿no? Entón o sangue que ao final do libro é... Bueno, non vos vou decir nada ao final do libro, tranquilos. Pero que realmente que se cumple todo un ciclo. Vamos, se tes aí hai máis... Porque outra cosa que fai o libro que vas... Es capaz de crear como lectora e imaginas cousas, ¿no? Por exemplo, claro, para min hai un tema fundamental aquí neste libro tamén, que non ven os críticos, porque non se fixeron críticas, as chicas
as críticas, mulleres non apareceron aínda. Entón estiven facendo unha revisión, no, das críticas que había, e chamoume a atención porque a min si hai algo, hai unha parte, bueno, hai moitas cousas, non sabedes que me gusta moito todo, no? Pero hai algo que está moi ben tratado, que é o tema da maternidade. Ese matrimonio, no? Porque claro, Manuel, cando se Manuel casa, no? E casa con unha señora, no? E entón a imaxe, a obsesión da personaxe da sogra é terrible, é terrorífica como aparece aí, no? E realmente é a maternidade, no? E por que non hai fillos e por que non aparecen, no? E claro, entón, que eu comentaba antes, eu lendo o libro dime conta que nada, que Elisa e Marcela non son o primeiro matrimonio, eh? Que antes é o de Roma Santa. Non sei se está claro, aquí hai e aí está anterior a Elisa e a Marcela, o sea que igual temos que cambiar a historia tamén nese sentido, ¿no? E bueno, este é unha parte moi moi ben a personaxe da sogra, ese tema da maternidade está moi ben aí, moi ben porque claro, preguntas iso e supoño que este personaxe tamén tería estas dúbidas, entón claro, eso axúdanos moito a pensar nese debate interno, porque claro, o libro é sobre este personaxe desde psicolóxicamente que pasa con él, ¿no? Con ela, que pasa con esa nena que de repente é un neno, ¿no? O sea, socialmente, ¿no? Que pasa, entón aí para min é moi interesante esta parte, ¿no? Entón agora aproveitando isto, unha pregunta, como morreu a muller de Roma Santa? Supostamente dun cancro. Supostamente dun cancro, claro. Dun cancro, pero co, claro. Co ventre pinchado como se fose unha preñez. Sí. Entón, claro, é moi interesante, eu non vos vou decir as miñas sospeitas, claro, para que isto xa lo digo para que leades o libro tamén, porque a miña función é que leades o libro tamén, ¿no? Entón, xa falei aquí da maternidade, esa boda é, claro, é casi como un símbolo, ¿no? Dun cambio, ¿no? E despois xa vamos ao das voces, porque das voces está moi ben fiado, ¿no? Entón, ou sexa, cada anaquiño remata con algo que nos vai engarzar o seguinte, ¿no? E vamos fiando diferentes voces, aquí fala todo o mundo, ¿no? E entón aquí vemos, pois, o que queda do mito, ¿no? O mito, vemos o mito, vemos o que pasaba no momento de Roma Santa, nese momento, vemos tamén a historia real fronte á crónica e vemos a imaginación, ¿no? O que crea a imaginación, ¿no? Tomemos desde incluso a intimidade de Roma Santa, vemos o seu andar polo mundo e como está Roma Santa no papel. Isto vémolo gracias ás diferentes voces que hai aquí na novela, ¿no? Que hai incluso pues, a voz da causa, ¿no? Aparece a causa. E a miña pregunta é, ai, bueno, antes disto, antes da pregunta, hai unha parte maravillosa que me fai moitísima gracia e que me recorda a mellor Emma Pedreira, porque Emma ten un punto moi sarcástico e moi irónico, tremendo, en todos moitos dos seus libros, sobre todo no de bibliófilas, aí vese... Sí, bibliópatas. Sí, se na posta. Sí, sí, no, está claro. E aquí vese moito no capítulo dedicado a Rainha Isabel II, que realmente... facía falta eso aí, facía falta un momento algo para rirnos, para sair dese desasosego, ¿no? O sea, sair desta paisaxe e meternos un pouco na corte de Madrid e poder rir un pouco, porque realmente esa parte está moi lograda, ¿no? Pero, a ver, cando ten voz Roma Santa? Eu creo que Roma Santa non chega nunca a ter voz, porque non lle permitimos ter voz. Estamos compoñéndolle a voz e a historia entre moitas faccións. Ata agora, todo o que houbo, todas as producións antropolóxicas, cinematográficas, sonoras, literarias, prestáronlle, pero nunca falou por si mesma ou por si mesmo. Non hai constancia, nin hai rexistro do que podía sentir. Preguntabaste antes, que podía sentir unha moza que nace moza e que de repente nun certo momento da súa vida é mozo, é porque lle sae a barba? Non, é porque precisaba un cambio social de aceptación. Pero ata que chegou ese cambio, eses anos nun entorno de hai 200, rural, moi pechado, nunha serra prácticamente incomunicada,
ultracatólica, ¿no? ¿Qué acontecería en ese entorno? ¿Cómo se portaría la gente con él? Veo todas estas obras que están saliendo últimamente de literatura trans, ¿no? que está feita para que los mozos y las mozas puedan tener referentes, pues 22 segundos, sí. O fuera de normal, o quiero, mamá quiero ser, sí, Stardust. Non é un fenómeno de agora, a transexualidade, a reasignación de xénero, o non sentirte biolóxicamente de acordo co que es emocionalmente, ten que ver de atrás. E como se sentía de soa esta muller, home, esta persoa intersexual? E como se definiu, que foi o que a lanzou a facerse un home? Se ela quería ser así, se a sociedade obrigou? Ese todo isto que fala por voz de Roma Santa é todo ao que a obrigou unha sociedade que non podía acatar unha personalidade intersexual. Se realmente o home lobo, o sacaunto, se creou entre toda unha sociedade isopechada, ultracatólica, rural, analfabeta, entón, cando está falando Roma Santa? Probablemente cando asasina. Aí sí está falando. Está liberando algo. Claro. Claro. Malvado, perverso, contado. Sí, eu, por exemplo, outra das cousas é que se dá conta que a construción da personaxe, tanto non aquí, sino como nos chegou esta personaxe, evidentemente está moito mediatizada polo medo, da época, o medo ao lobo, non? Por un lado, depois pola religión, efectivamente, porque a religión estaba aí para tal, e pola xustiza, non? Entón, claro, algo moi interesante porque Roma Santa para a xente o sacauntos, pero el, para salvarse, convértese en lobisome, ¿no? E é curioso, e estamos falando tamén dunha personaxe que sabía ler e sabía escribir. Entón, a mí o que me perturba desta personaxe é porque realmente non sabemos nada da súa infancia, nin... Claro, porque aparece pequeno, unha partida de nacemento, tal, despois, unha boda, pero aí tuvo que pasar algo para que esta persoa, nesa época, aprenda a ler e aprenda a escribir. Entón, é para min destas cousas que máis me perturban, non? Sempre pensaba outro día, sempre comparaba un pouco con Carolina Otero, como unha nena violada aos 10 anos, de repente acaba en París, que pasou ese proceso todo para acabar en París, pois sendo quen foi, pois a muller máis fotografiada e ademais rica, ou seja, que saindo da súa propia miseria, non? Entón isto a min chama a atención porque está claro que era unha persoa inteligente, que foi capaz de inventar, de crear un personaxe coñecendo ademais que iso o podía salvar, non? E que hai de Roma Santa de lobisome, é dicir, que hai de Roma Santa, por exemplo, do eu sempre tamén podes ler pensar en Roma Santa, pois na muller, na protagonista da Xustiza pola man, ¿no? Que ao final pois acaba dicindo o raso coas lebres morei nas cortiñas, ¿no? E el tamén marcha o raso coas lebres a convertirse, pois que hai, por que mata realmente Roma Santa? A ver, porque agora xa algunha idea podes ter, porque se o que queres saber é que lle pasa a esta persoa para que mate e porque utiliza iso, sabemos que utiliza o de ser lobisome para salvarse, pero realmente non sabemos por que mata. Ti que crees? Porque claro, saber xa sei que non o sei. Non o sei, eu podo interpretar algo. El dicía cando confesa, que ademais non tardou nada en confesar, foi chegar a Terras de Galiza e soltalo todo. El acusábase, apuñanselle 9 asesinatos, el acusábase de 13. É dicir, que tiña como un orgullo, fachendeaba, non, desas mortes. Probablemente o que tiña era pues unha gana inmensa de chamar a atención, como calquera outra mente psicópata, ¿no? Por que mataba a Jaco Destripador, por que mataba a... Bueno, non sendo por motivos económicos, como iba a citar a Banquira do Raval, ela facía por motivos económicos porque vendía graxa, pois non sendo por motivos económicos, por sicarismo ou polo que for, fano por placer
ou por autoafirmarse. E eu creo que prazer neste caso non había, senón que autoafirmaba algo, algo que non quedaba moi claro socialmente ou individualmente, e que case sempre fosen mulleres ou crianzas, que eran as persoas máis febles, de alguma maneira, tamén é significativo, nunca matou a varóns grandes, tamén pode ser porque era pequeniño. Claro, porque era pequeniño. Pero bueno, comía os papás, porque non era de Don Juan, nada que era baixinho. E xa sabedes que os Don Juans non poden ser baixos. Non teñen que ser. Que ser altísimo, sí. Entón, probablemente o que facía era sublimar un ego un pouco, sí, de alguna maneira. Dicías antes, sabía ler, sí. Sabía ler, sabía axudar en misa, sabía facer cousas de varóns, e coser. Pero tamén sabía coser, era alfaiate, pero aprender a coser, aprender a cociñar, aprender a medir o leite, aprender a cousas de muller, porque foi criado como unha nena, ata certos momentos, e despois criado como un neno, entón tiña unhas prerrogativas e outras, unhas obrigas e outras. Entón, probablemente creou aí como unha hibridación que saía por onde lle prestaba máis. E depois, bueno, era o de ser, de alguna maneira, un nómada, ¿no? Que andaba dun lugar, andaba polos camiños, e iso tamén lle permitía, de alguna maneira, fuxir, pasar desapercibido. Sí. E, ben, outra das cousas interesantes de Roma Santa era que seducía tanto a homens como a mulleres, ¿no? Entón, non sei se queres afondar un pouco nisto, porque a mí interésame moito como está tratado este tema tamén, o da seducción, como el, de alguna maneira, eu non sei se, claro, a mí cada me, debía de ser pola palabra, supoño que sería pola palabra, pero claro, como a palabra non a ten. Dicían, bueno, todos os estudos de Mariño Ferro supoño que os foi baseando en etnografía, en recollidas, non? De tipos e de lugares, do que se facía e tal, e despois a causa xudicial serviu para recoller as voces de moitas persoas, non? Ali pasou toda a veciñanza, toda a xente que migrou con ela aos campos de Castela, todo o mundo deu a súa versión, entón por iso tamén o libro está escrito así, dándolle voz a moita xente, porque a causa permitiu que desfilase pola audiencia todo o mundo, e que todo o mundo fixese unha pequena chega sobre como era e tal, e a xente dicía, era un seductor, é un seductor. É un seductor porque podía comportarse cos homes como se fose un home, e coas mulleres como se fose unha máis das mulleres, entón había como unha empatía. Sí, unha empatía dese tipo de empatías que desenvolven as mentes psicópatas tamén. Sí. Non, que é achegarse con moito sigilo a unha vítima, e por iso pode conectar con ela, enganala, e despois pois facer o que teña en mente. Entón, el tamén se achegaba a ese tipo de mulleres desencarreiradas, que eran nais solteiras, separadas, que tiñan unha vida un pouco reprobable na contorna, non? E que probablemente el se sentía como muller identificada con elas, e acollías de alguma maneira. Despois daballes pasaporte, pero se cadra un pouco vingando esa parte cruel da súa propia vida. Ben, o libro, pois que xa dixen así, que ten, que para min ten moitísimas lecturas, porque son como cestos fragmentarios que dan ganas, ás veces lémolos varias veces, ou sea, se aí está, é como moitas veces pois ler un poema, non? E realmente os límites aquí non están nada precisos, nin tampouco importa, e xa dicen que non hai ninguna palabra que sobre, incluso me encanta como se remata, algúns capítulos que chegan a ter unha única frase, non? E ese final así, que é unha imaxe, realmente é un final que o que queda aí é unha imaxe, non? Que non vos vou dicir, claro. E xente mirando no final. Que? A xente mirando no final do libro. Ah, vale. Está ben eso, deste. E despois claro, o que decía eu, que cando lemos, non? Pois moitas veces nos veñen outras lecturas, ou gustanos atopalas, pero é certo que si hai algunhas homenaxes que supoño que, eu creo que as escritoras e os escritores fan homenaxes a libros que leron ou autores, evidentemente aquí aparece a palabra áurea, eso vese, incluso podemos imaginar incluso a Roma Santa como os personaxes das Morga, ¿no? Circulando, porque
Sí, incluso podemos imaginar a paisaxe a pesar da chuvia, ¿no? E non, que non ten nada que ver, ¿eh? Pero claro, somos capaces de, o sea, se este libro lévanos os libros que temos na nosa cabeza, na nosa biblioteca particular, ¿no? E claro, hai para min tamén esa utilización da palabra intemperiome, que me gustou moitísimo, que claro, ven aí un homenaxe a Xela, e de novo felicitacións e moitísimas gracias a Xerales pola, porque xa está a obra completa de a poesía reunida de Xela Arias, que iso é algo maravilloso, ¿no? E vin tamén o personaxe Catalina, que desorienta, porque iso sí que non o sabía, sabes, cando estaba lendo realmente aparece aí unha Catalina, claro, que fai esta señora ahora aquí, claro, e é que, porque el caso unha vez, pero, non, isto non podemos decirlo. Bueno, hai unha personaxe aquí que a min, claro, como é unha, hai unha carta, non, porque, o sea, tamén hai epístolas, hai cartas, non, e, porque, claro, hai moitas maneiras, están escritas de unha determinada maneira, e esta Catalina recordoume un pouco a novela, claro, non é que me recordara, que non ten nada que ver, ¿eh? Pero a min evocoume a novela de Begoña Camaño de Circe, ¿no? polo xénero das epístolas, ¿no? Ben, entón gustoume moito, e agora vou decir algo que non me gustou, porque está ben, pues, para que se note, ¿no? A min non me gustou porque vamos a ver, se este libro, en vez de estar escrito en galego, o escribimos en inglés, o sea, se este libro agora se traduce en inglés, todo se traduce en inglés, verdade? Sí. Todo. E nunca porías a causa en español. Entón, a mí non me gusta que a causa no libro, que está, claro, está como era, ¿no? Claro, pois pues digo, bueno, se podo justificala, ¿no? Claro, todo se justifica, ¿no? Como en homenaxe aos Morga, e nas Morga, pois pues, o Cid non fala, porque non fala castelán, esta dalla voz a burocracia española poñéndolo en español. Pero non o poría, faría unha traducción. Pero unha visión miña. Porque, claro, porque penso, claro, porque sempre temos que pensar non o poría en pero bueno, ti es moi boa comigo e xa me estás vendo traducido ao inglés. Como, por suposto, o que sexa. Eu non me vexo nin en español, entón... Fua, pues, imagina en español, menuda gracia. Unha traducción español, pues que traducimos o galego? Traducimos a causa o galego. Si, sí, eso non me... Pasa algunhas veces na literatura isto. O sea, eu sei que eso non se fixa a ninguén, casi ninguén se fixa, pero por exemplo, dicen yo mesmo a Ledicia Costas, que non está agora, que pena, pero como ela sabe, xa yo digo, ¿no? Cando foi o libro das flores de as plantas, tampouco me gustou que aparecesen os artigos do Faro en español, porque realmente todo era inventado, eses artigos non existían. Entón, de inventarse, inventar unha normalidade, non? Se inventamos esa cousa maravillosa que inventou ela aí nesa novela, pois pues tamén se pode inventar que vaya en español. Pero aquí hai un problema. E o problema é, isto é lenguaxe xurídica. Lenguaxe xurídica en galego, sí, non existe. Bueno, sí. Bueno. Neste momento, non. Bueno. Entón, ti podías crear aí o lenguaxe xurídico maravilloso. Se me deixaran, sí. Sin ningún problema. Sacarlle partido aos cursos de formación. Non sei por onde está. Bueno, ten, eu vou non justificar. Justifica, claro. Non te quero tratar de convencer, pero sí que vou non justificar. Si sí están postas en castelán, tal e como se extractou, bueno, tal e como extractei tanto da conmutación, da pena, como da sentenza. Pois, por cuestión de non andar facendo notas a rodapé, explicando, porque creo que é unha cousa que incomoda bastante as persoas que leen, andar mirando as notas a rodapé, e sobre todo en libros que teñen esta tipoloxía textual tan curtiña, e que de repente interrompería moito esa lectura, non? E ir a outro lado, ir abaixo. Aparte, porque hai moito texto simbólico, é dicir, esta carta da que falas de Catalina, si existía esa carta, topouse cando deteñen a toparse cousas no seu macuto, entre elas unha carta dunha tal Catalina, que era outra desas mozas súas, pero non 13 anos máis vella. Bueno, valía de todo. Interesante.
Pero no, que realmente Roma Santa era transgresor. Perigoso. Y era transgresor en todo, en aquella época. Claro. Menos mal que no existía un esta, estaría en el Tinder, en todos estos sitios. Entonces, para diferenciar un poco esas paráfrases, que sí que van en galego, esa carta, otra carta que Dolores escribe a su nai imaginaria, ou as cartas imaginarias desas mulleres que xa están en Santander, para diferenciar o que eran reais, textos feitos por min, parafraseados, do que eran textos reais. Xa falaremos coas traductoras ao inglés e ao francés. Sí, porque temos que retomar. Ou na segunda edición podemos poñela en galego. Na segunda edición hai que facer aquí tamén un traballo. Podemos poñela en galego porque realmente que hai aquí un par queda mellor en galego. Pero bueno, hai moito eso, moita incrustación de textos reais que existen, outras que non existen e que sí que transformei para que tivesen presenza. Hai nomes que son reais, hai outros nomes que están, por exemplo, unha cosa que me molestou de Mariño Ferro, que foi que traduciu todos os nomes. El sí que traduciu, para el non era Manuel Blanco, sino Manuel Branco. E aí non se pode. Aí molestaba un pouco toda esa traducción ao galego, eu non quería tropezar no mesmo, non? Entón, sentínme un pouco incómoda no momento de dicir, de ler, sí. Como vou defender isto, non? Porque non é a mesma persoa se chamo Manuel Branco que Manuel no. Blanco. Sobre todo pola confluencia de antropónimos, non? Na zona os Blanco, hasta hai unha zona que se chama Os Blancos, non? Un pouco máis abaixo, bueno, na línea. Que iso é como se te traducen a inglés e se traducen os nomes a inglés, non? Claro, sí, o de Padiola, claro, adelante. Non podería ser, eso non podería ser, non? E os textos quedaron simplemente así por non facer ese cambio de linguaxe xurídica, poñela moi moderna, porque realmente a linguaxe xurídica no século XIX era, en galego era inexistente, facelo agora sería ir a buscar unha terminoloxía que sería moi recente e chocaría moito realmente. Bueno, eu creo que poderías conseguirlo. Sí, claro que se podería. Teño moi claro que podería conseguirlo. Pero tiña moi pouco tempo para presentarmos xerais. Claro. Esa é a excusa que teño todo. A excusa, sí. Pois, estabas, algunha entrevista, pois, falas desta, no, das mulleres malas, no, que tamén existen, claro, na vida e no imaginario colectivo real, no? Eu recordo que, cando era pequena, que a min aínda me falaban, sí, porque por aquí andou a Javilla da Loba, no? Pois, claro, aí tes, pois, o tema da Loba, no? Claro, e bueno, que o libro comeza tamén con unha cita de Andrea e remate, e o mellor un pouco para que fales do libro ese que te abriu tamén unha ventá, ¿no? Ese sí. Relato de Andrea. Bueno, o libro ábrese e péchase cunha cita de Andrea Barreira Freixe, que dun pequeno relato que se chama O Canto da Peeira, onde ela afina un pouco sobre como os homes que adoecen de licantropía son lobisomes, pero as mulleres non son licántropas, non cambian a loba, sino que son peeiras, son as capitás das mandas de lobos. De lobos, ¿no? Sí. Entón son as que dirixen, son unhas mulleres con forma humana que dirixirían, mandarían, curarían, sandarían, exixirían un pouco as mandas de lobos. Tamén Andrea fixe unha cousa super interesante que describir un pouco a figura de Francisca, que é a compañeira, a muller lexítima, a esposa de Manuel Blanco Roma Santa. Entón, creo que é a primeira vez que se fala literariamente de Francisca, que falou tamén un pouco de cada unha das vítimas, porque ata agora sí sabemos que hai entre 9 e 13 vítimas, sabemos de nomes e apelidos pola causa judicial, pero ninguén se molestou en buscar eses corpos, como é, que os papou, pois, ala, pois non hai restos, e non se lle deu como unha dignidade a esas vítimas, non? Volvo a enlazar co que dicía antes desa placa no cemiterio. Fala do asasino, non das vítimas. Entón, para min foi moi importante atopar nese texto a sensibilidade dunha muller falando desas mulleres, sobre todo porque ata agora ese texto de Andrea Barreira Freixe está dentro dun volume
que son contos que se editan todos os anos despois da xornada Roma Santa en Allariz, e creo que até ese momento nunca se pronunciara unha muller, non, sobre o tema Roma Santa. Ela tivo un conflito emocional moi importante a hora de escribir, porque non quería falar dese señor, palabras textuais dela, non quero falar dese señor, apetéceme falar desas señoras. Entón debuxa moi ben ese conflito que se deu na parella, ese conflito que había, porque Francisca podía ser que intuíse algo. Algo teña que intuir. Ainda que él comeza todo o proceso despois, todo o proceso de, como asasino en serie, e despois de enviudar. Para min abriume unha porta, non? Pola que xa digo que cando quero facer fincapé en certo tipo de farangulliñas que voto, entón si sí, está o intempérieme de Xelaria, si sí, sí. Está o Sei que se os disques de Susana Sánchez Arins, si sí, está o Canto da Pieira, tamén está Esmorga, tamén está o Lobo da Xente, está o Discurso de Ingreso de Vicente Risco, sí. Narrac. Hai un montón de farangullas votadas porque, a ver, este é un libro carísimo. Para non estar escrito ata o final da páxina, casi ninguna delas, hai que amortizalo moi ben. Entón, é unha vergoña que che cobre un pastón por ler este anaquiño. Entón, todo, como dicía Fran antes, estos brancos, estos silencios, teñen o valor de... axudádeme a facer esta historia, non? Eu escribí xa algunhas cousas por aquí. É para que a xente que lea afonde. Sí, ¿no? Escriba e indague. Indague, pregunte, sobre todo, non? Vaya esgos. Sería, sí, unha voltiña. Sí, tanto pues, por aquí. Tiña que facerte da Lida Ribeira Sacra, sí, a ti filho, tamén, filla. No, filla predileta. Sí, a ti vou darche tamén... A mí non te digo que canen cando vai. Xa estou contenta. Sí. O formato de microrrelato, ainda que, bueno, isto non sería un microrrelato, sino unha novela feita a base de microunidades, para min o mellor dos sentidos que pode ter é o precisar de estar axudada pola persoa que te lee, non? Facer entre as dúas, entre a escritora e a lectora, o traballo enteiro. Entón, creo que estás dando un sentido maior ao libro cando unha persoa pode levar a súa casa e traballar con él, pero non traballar dunha maneira profesional, sino pues, ter unha vinculación temporal, sí, sí, claro, espacial, de memoria, de lecturas, de indagación. Hai moitísimos motivos para parar en cada unha das páxinas ou dos capítulos e abrir o Google ou o YouTube, porque hai moitísima, sí, sí, información. É máis que a de vir. Sí, agora isto... Creo que ainda é unha figura moi aberta. E agora hai que cambiarse, digo, do primeiro matrimonio xa para empezar, porque eso está claro que non era. Sí, sí. É moi curioso que hai nada. Estreí o libro aquí en Vigo nun club de lectura. Convidaronme, eu normalmente levo algún paratexto, non? Entón levaba impreso este romance do Cordel, que fala de, bueno, de todo, de toda a historia, así moi condensadiño, e levaba unha copia da Galipedia. E foi moi curioso porque cando a primeira vez que visitei a Galipedia para facer todo o traballo de documentación, falaba de Manuel Blanco Roma Santa. E cando a fui imprimir, puña Manuela. Manuela, sí. E digo, jo, algo está mudando, a ver, non fun, sí, eu, eso está claro, pero sí, sí, que vayan mudando esos aspectos é algo de agradecer e dicir, bueno, pues mira, alguén fixo o labor de reflexión e dicir, bueno, pues tanto que se está facendo, non se fixo no momento en que Mariño Ferro, ano 2009, di, era Manuela, esperouse un pouquinho máis e de repente é Manuela. Eu veño de falar con unha persoa aí un pouquinho porque se vai presentar unha curta que se chama Manuela Roma Santa. Entón, son aspectos que é maravilloso saber que non está soa traballando na recuperación desa memoria, en positivo ou en negativo, pero a memoria hai que recuperala para que sexa preceptiva, para que sexa encauzadora, non?
de novos acontecementos. No, e para explicar tamén o presente. O presente, justo. Mesmo presente, porque estou vendo pasados, o sea, non hai... Evitar futuros, sí, tamén. Nada novo, así... E entón, saber que na Galipedia xa non estamos contando con Manuel, que estamos contando con Manuel e que Manuel está presente en certos... moi... Responde ao traballo de todas, que era, sí, que era o cometido, non? Deste libro. Bueno, e creo que van a facer outra película que falábamos antes, porque sí, se oímos, sí, o mellor a partir de agora, pois pues hai máis películas de Roma Santa. E ademais con ese apelido, con Roma Santa, está queda moi ben, porque aí con ese A marcando xa, podes evitar todas as cousas. Pasou unha cousa moi curiosa, que cando levaba o libro na rúa cuestión dun mes, desto que soa o móvil, entra un preaviso de Gmail, da conta de correo, entón podo ver no asunto, parabéns dunha Roma Santa. E, bueno, xa quedei parada, de feito estaba pensando, abro, non o abro, bueno, pon parabéns, algo positivo debeu de ser. E é unha descendente, unha persoa que descende desa familia, e que me dicía que dende había moito tempo quería ler algo en feminino, porque sempre se soubo, sempre se sospeitou desa feminidade de Roma Santa. Entón, agora é unha persoa coa que me levo super ben, que falamos moito, que convido sempre a sentarse deste lado, pero evitando o morbo, pois non quere, moi respetable iso. Ainda que eses diálogos, eu creo que son moi productivos. A prensa da época non a biches, non? E vin. Biches, sí. E que te chamou así a atención? Nada, porque está tratada como se trataría agora tamén, todo moi sensacionalista, moi amarillista. De feito, toda a parte en que intervén a raíña, intervén non porque tivese pena do coitado Roma Santa, nin da coitada Roma Santa. Non, senón é polo francés. É porque houve un interés internacional de pseudociencias e tal, que ela era moi dada, as pseudociencias. Para intervir e chamou a atención da prensa internacional. Pues claro, era unha época no que aí non se era real, estaba, sí, de moda. Entón, bueno, si todo eso era así, e chama moita atención, claro. Ben, pois pues, eu pola miña parte, simplemente, pois pues, creo que xa non me queda nada das miñas anotacións aquí en vermello e en verde. Creo que xa dixen bastante do que pensaba. E, bueno, simplemente insistir en que o libro é un prazer lelo, desde logo últimamente levades uns libros maravillosos, porque os últimos tres que levo lido estou moi moi feliz con eles, ¿no? Desde o María Xosé Quizán, o de Xela, e bueno, este que o lera, eu xa lín dúas veces, ¿no? Porque claro, tamén querías lelo así para que se notase que o lees, ¿no? E realmente pues, gustame moito, creo que o da portada é un acerto, é verdade, e bueno, eu espero que alguén fa unha película baseándose no libro. Se non farán no Mariño Cero. Home, non, unha película nova fai nos falta sobre Roma Santa. Son todas bastante... Home, a do Bosco do Lobo, sí. Pues, no, pero a outra que me parece que me enfada moitísimo. E a mes poño xa os alumnos para que critiquen e xa hai aí e vexan que o único que interesa é sacar a Elsa Pataki guapa e nada máis, pouco máis, non? E non, tampouco fan críticas, a verdade, non... entón, bueno, pois... a parte que ten o libro é que realmente non hai un... Non aparece, non hai nada morboso, todo, pero hai momentos en que estamos falando dunha loba, ou sea, hai momentos en que hai unha loba aquí dentro, non? E eso ve si é realmente moi interesante como logras eso, ese equilibrio, e realmente, non sei, mira, cando escribiches, fixeches unha esquemiña antes? No. No, nada. No, todo no, foi... Desastre, sí, como foi isto, así, o proceso da escrita? E se acabo, xa podes preguntar vos. O proceso da escrita. Porque a mí me parece moi difícil isto para decidir quen fala aquí, quen fala aquí, quen fala aquí, por eso digo. O sea, se no, sempre me pregunto si as miñas compañeras escritoras fan antes algo ou escriben así seguido, porque non sei ti, pero nunca fago nada. A mí dame moita vergoña cando, por exemplo, María Reimóndez conta como escribe sete novelas ao mesmo tempo na cabeza, sen usar libretas nin bolis, e di, teño todo orden.
Eu non sei se porque como poeta ordeno os textos de outra maneira, pero é por ser microunidades e non ser unha novela eso, con un formato de texto amplo. Era sentarme por seccións diante do ordenador e adicarlle cada sesión a un aspecto, non? Non se decías, hoxe vai falar sí, Francisca. Falar, sí, hoxe apetece Francisca. Sí, sí. Hoxe estou de mala hostia, pois vai falar a sogra. É que a sogra é... Unha sogra. Pero... Sí, sí. Unha sogra. Pero, de todas as maneiras, eu, a mí perturbame como morreu esa muller. Teño a mí unha teoría aí, eu... Porque... Despois contame. Sí, sí. Pero, bueno, pois non sei, agora podes preguntar vos. Digo, eu, porque xa, non sei que era, pero se levamos aquí... Como van aquí? Bueno, hai que aproveitar os días de sábado porque sí. Creo que fai 18 anos que non veño a Vigo a presentar un libro. Facía antes as contas. No, porque na universidade, bueno, estuviste esperando claro, a poesía, pero sí. Non presentaste. Pues, 18 anos. 18 anos, creo que a última vez que presentei un libro foi hai 18 anos. E que a amiga bandoleira esta que está aquí, que falan de Pepa Loba, pero esta audaza, esa sí que é unha bandoleira que me tenía. Bueno, eso é terrorífico, e agora subiu, eh? Sí, por iso. Sí, sí, é tremendo, isto é... Hai que vir con motivos moi... Hai que resucitar a Javilla da Loba e acabar cos da audaza, está claro, entre outras cousas. Pois pues non sei, eh? Así fago me... Si queredes preguntar algo, agora fago xa de... ou dicir algo, ou achegar algo, ou non sei. Eu fago unha chega. Aquí está a guionista e a presentación do curto ese de que se falaba o 25 de Xaneiro, Isabel Blanco é a guionista. E tamén trata a Roma Santa como muller. Bueno, que foi curioso porque íamos escribir ao mesmo tempo, sen sabelo. Eu escribí o guión no ano 2017. Ay, pues entón sí, estábamos escribindo ao mesmo tempo. Que impresionante. Sí, eu é de gocifarada a Emma. É certo, cando preguntaba a Marga, por que non Manuela? Porque non queren Manuela. No, claro que Manuela hai un certificado literal de nacemento que di Manuela Blanco Romasán. Filla. É unha nena, sí. O sea, non hai dúbida. E cando é Manuel, é un certificado da súa confirmación, cando ten 8 anos, confirmación que falla a Igrexa Católica, ese ultracatolicismo que decide documentalmente modificar o nome, o xénero e o sexo da nena e que logo toda a sociedade efectivamente apoiada por esa iglesia que decide que é un neno, pues efectivamente é así. E bueno, eu estou encantada, e vin, ainda que faláramos antes, efectivamente, Laia Abril é unha sí, fotógrafa sí, catalana fotógrafa, que tamén sí, o seu libro de Lobis Muller, creo que son os tres traballos, sí, digamos, saído, neste sí, momento, ainda que Laia xa leva uns anos, que falan de Manuela aberta e valentemente. Bueno, enhoraboa por ter esa cabeza que ao final é tamén a miña, por lo tanto estou contenta de que quero decir que vexamos a esta muller así na curta, na que, bueno, sabes que se presenta cando? A semana que se ven? Estaréis convidados, o 25 no marco, pero bueno, eso é outro punto que para falar de Xaneiro, pero esa, eu falo en cambio en vez de Francisca ou de Catalina, de Petra, desa primeira nena que morre nas mans de Roma Santa. E sí que un tráiler, digamos, moi psicolóxico e moi de... Antes, Marga, ti decías que era sobrecolledor e que ten que ser sobrecolledor. Sí, entonces terrible. Son 16 minutos de tensión terrible que imagino que hai que se respira nesta esta novela porque ten que ser así. É decir, cando a unha nena lle privan de ser muller, esa psicoloxía, efectivamente, eu creo que aí concordo totalmente con él en que esa psicopatía é narcisista, ¿no? Ese reivindicarse, ¿no? E coso, cando mata a nena, incluso sendo un pouco esa mesma nena, ¿no? Non era boa, Emma, para ver, de verdad, vou non ler xa dun tirón. Eu quero ver esa curta, xa, temos que estar aí. Estou encantada de que, efectivamente, a curiosidade de que estábamos escribindo ao mesmo tempo sin casi coñecernos, coñecimos en Entreverbas, hai un tempo, te acordas? Sí, ali, sí, sí. Pero, bueno, non faláramos e que estiveras a nosa cabeza conectada. Na mesma historia, e que saído casi ao mesmo tempo
ao público. Entón, moitísimas grazas. Moitísima sorte, grazas a ti tamén por creer en Manuel. Iremos ver o documental, porque eu teño moitísimas ganas. Sí, será un placer, moi cinematográfico, é unha gala de cine que será... Sí, bueno, virá Mariana Carballal, actriz e directora, a conducila, e estáis todos convidados, por supostísimo. Bueno, por suposto, Inma, me encantaría, ¿verdad? Por la vinculación con Manuela, ¿no? Digamos, que somos asnáticas. Se matamos a boda. Gracias. Muchas gracias. Igualmente. Nada máis. Pois moitas grazas pola vosa asistencia, damos o acto por concluído.